Bueno, dun tempo a esta parte notouse que toda a zona das Rías Baixas é moito máis conocida a nivel nacional. Notamos, sobre todo, un incremento das visitas nacionais e estranxeiras. O distintivo SICTEC nos descubrímolo a través da Diputación, da súa divulgación, e nos aderimos a él. Foi unha herramienta fundamental para dar un salto de calidade. O beneficio fundamental foi a mellora de calidade, pero iso nos axudou tamén a abrir novos campos na empresa, a ver onde estaban as nosas debilidades, evolucionar hacia dar un servicio moito mellor. Eu animaría a todas as empresas que se aderiran, porque é unha ferramenta moi, moi boa para ese incremento de calidade. Se queremos dar un destino de calidade, necesitamos ferramentas. E o SICTEC é unha ferramenta moi boa para poder conseguir iso.